A estes pés non lles importou meterse na lama e camiñar ao carón duns animais que agora dan sentido a todos os seus días. Ola, son María e crío porco celta. Atopámonos na parroquia de Cela, no concello lugués de Outeiro de Rei. Atopar o parque de recreo dos porcos celtas de María non é complicado, xa que o teñen todo ben peladiño. De momento, os porcos están pechados ata que chegue a súa criadora, a nosa María, que é unha desas persoas afortunadas que ten o traballo xusto ao ladiño da casa. A historia de María é a de tantos galegos e galegas, unha historia de retorno á terriña que a levou a montar a súa gandería, que ten por nome Gandería Feral. Unha historia que imos escoitar mentres María atende os primeiros labores do día. Eu nacín en Barcelona, meus pais os dous son gallegos, miña mãe é de Pontevedra e meu pai de Lugo. E eu sempre viña de vacacións á casa de meus abuelos, tanto dunhos como outros. Galicia para min era a miña terra. Acabei os estudios e, bueno, dixenlle a meus pais que eu quería marchar. O sea, quería ir para Galicia, conocín a meu marido, que é daqui de Cela, e enamoreime de Cela. E viñemos, fixamos unha casa e vivimos, bueno, viñemos a vivir aquí. Despois de uns anos, de ter os pequenos e tal, pois decidimos montar algo e decantámonos polo porco celta porque, bueno, é unha raza en peligro de extinción que creemos que hai que potenciar como algo moi noso da nosa terra. O porco celta era o único que había en Galicia, é un porco autóctono. Entonces empezaron a traer outras razas que empezaron a desplazar o porco celta. Por eso decidimos emprender para poder, pois, axudar a que a raza volva a ter o seu potencial e o valor que realmente ten que ter. Os animais para que medren ben teñen que estar moi ben alimentados. Estoulles dando unha mezcla de cereais propia para o porco celta, é unha fórmula que desarrollou a asociación, a Soporcel, que aporta todos os minerales, nutrientes e vitaminas que necesitan os porcos para ter un crecemento adecuado. Además do pienso, tamén lles damos berzas, que ahora nestes momentos a nós non nos chega as que temos, entonces unhos veciños, moi amablemente, trouxeronnos unhas carretillas, nos axudaron nesa parte que nós o millor non temos tanto tempo. Son animales que son cariñosos, si lle das cariño, entonces, pois, desestresas, olvidaste de todo. É que non sei como explicalo, é como, non sei, como si te mimetizaras co entorno. Entón, olvidaste dos problemas, evadeste, entonces disfrutas, realmente disfrutas do que estás facendo. Gandeira contenta, porcos felices. Comede, filliños, comede. Sempre hai que meterlle algo de verde á dieta, iso é verdade. Nuns minutos volvemos con María e os seus porcos celtas para coñecer polo miúdo as súas características.